onde un home malo e feo botara a cadela branca que levaba na barriga 6 cadeliñas de nata. Agora, os nosos compañeiros do primeiro van nos presentar o seu traballo. Un forte aplauso. Letras Galegas 2018, María Victoria Moreno. Nós ilustramos o poema de Cambrano Canedo do libro El conto que canta de María Victoria Moreno. Eu fixen un paisaxe de primavera. Eu fixen a rico con moitas persoas ao seu alrededor que o queren. Eu dibuixei o señor Brano que abandonou a cadera na sala. Desde a cadera con seus fillos. Eu fixen a Nico jugando con as caderas e comendo agua. Eu fixen a ladera, cando Nico estaba cansado, descansaba. Non se escoita Eu fixen un paisaxe de primavera cos cadeliños que se iban. Eu fixen a cadela moi pensativa porque os canciños se iban da súa casa. Aquí tedes a Nico e a os recamiños que chegaron a un camiño que iba a vila. Polo camiño encontraron a unha cadela rodeada de moitos cadelos. Nico corre gatillos que eran os soprados, cortescais e xiraba os dentes. Nico corre camiños dándose conta que a cadela busca error. Os cadelos cada vez se ponen máis nerviosos e Nico corre camiños decidido non meterse en líos. Nico corre camiños e preguntou a Nico se quería ir a vila, pero Nico xa tiña comida e cariño e lle dixo que sí, por coñecer o mundo. Eu dibuixei un paisaxe de primavera onde Nico corre camiños iba na vila. Aquí tedes a vila cunha feira.